Pois aí o temos. A pé de campo, no medio do terreo de xogo. Esto é minuto 91, aí tiñamos as impresións que nos daba antes de comenzar ese encontro Jorge, o adestrador do Caselas. Señoras e señores, minuto 91, percorre os campos de fútbol aquí na Pontevedra Sur. Aunque de vez en cando tamén facemos algunha que outra saída, como por exemplo a Ourense, que estivemos no campo do Arenteiro en Carballiño, alá cando eran as eleccións xerais en Galicia. Son Nel Fernández, este é o noso programa, o fútbol, chamado Minuto 91. Cando remata o partido, comenzan as entrevistas, as imaxes, a análise. Estamos no medio do terreo de xogo de Lurambal, un dos campos clásicos galegos, un equipo que estive na terceira moitos anos. Por aquí pasaron moitos xogadores. Babá, aquel dianteiro pichiche do Celta de Vigo. Castro, porteiro do Fútbol Club Barcelona. E tantos que aquí estiveron. Algúns xogaron no Tenerife, no Villarreal. O dito, o noso fútbol non para. Estamos no mes de febreiro, en pleno entroido. Pois así eran os primeiros momentos de quecemento dos xogadores do Caselas e do Porriño. Despedíamos aí a Jorge, bo rapaz, adestrador do Caselas. Seguro que non foi un dos días máis fermosos para el. Un mal trago o que pasou no Lurambal. Ao final deste encontro, 4-1 perdeu co Porriño. Un Porriño que xogou o mellor partido dende que comenzou a tempada, sin dúbida. Todo lle saiu. Bueno, pois despois de falar con Jorge, tiñamos aí connosco a Losada, o adestrador do Porriño, un home que está de noraboa. Remataba o 2012, gañaba o Moaña, puñíase de líder e dende entón non soltou o liderato. Feliz se lleve a Losada, bo rapaz tamén. E queda bendito, chámome Losada. E nos dende aquí, aí, vamos a quedar con ese nome. Aí o tiñamos connosco falando no terreo do Lurambal. Unha tarde da bondo para bon fútbol. Unhas ráfagas de sol que iluminaban este céspede que, aunque Jorge queixábase que dicía que non estaba en bo estado, pois xa saben o que teñen que facer vostedes: xogar no céspede artificial. Aí non hai problemas. Vamos a ofrecerlle uns momentos deste encontro. 4-1 gañou Porriño. Algúnas imaxes que ainda non vimos. Estamos a luns. Voltamos de novo a minuto 91. Disfrútenlo. Saen o terreo de xogo. Aí, vestindo de vermello, os pantalóns brancos, o cadro de Caselas. E de cor azul, o Porriño Industrial. Aí vai un dos masasistas, sin dúbida, máis famosos e que máis anos levan nesto do fútbol, o noso amigo Rubio. Un home que pasou por un trance de enfermidade. Esperemos que se vaya recuperando pouco a pouco. A veces até increíble verlo aí no terreo de xogo. Desexámoslle moita saúde a Rubio por moitos anos. Sin dúbida que moitos recordos lle traerán estos partidos cando eran na terceira, na preferente. Pois ahora está na autonómica Grupo 5, esperando que ascendan canto antes. O Porriño teno casi que máis fácil que nadie, pero no fútbol todo pode acontecer. Así, os xogadores que non iban xogar marchaban a tos vestuarios. Isto estaba a piques de comenzar. Aquí en primeiro término un dos xogadores que agora xunto cos seus compañeiros sauda aos afeccionados que se acercaban a Lurambal. E iba a comenzar este encontro, un derbi sin dúbida, nesta zona de Pontevedra Sur. Caselas Porriño. Aí están os xogadores do Porriño. Despois do Caselas saltaban o terreo de Lurambal. O trío arbitral. De verdade que ver xogar o sábado o Porriño non se sabe como está nesta categoría, pero cada partido é unha historia.
E a historia é longa para contala ao fin da temporada. Bueno, pois xa estamos no partido. E aquí temos algúns dos momentos que ata agora seguro que non ollaron no ordenador. Nos gustaría que cantos máis disfrutaran destas imaxes moito mellor. As casas comerciais que se temos connosco, por certo, hai que darlle enhoraboa a compañía de seguros Saxa, en o nome de José Manuel Barros, na avenida Domingo Bueno en Porriño, que fai posible esta retransmisión xunto co merendero Vilafría, Bazar Lle, Karaoke La Florida, pero moitos máis se poden achegar para disfrutar do fútbol, do noso fútbol daqui da comarca. Por aquí pasan moitos equipos xa. Non só o Porriño, Caselas, o Salvaterra, o Areas, o Ates, o Pontellas, moitos máis xa pasaron polas nosas cámaras. E aquí damos continuidade ao longo de toda a semana. E quen dice a semana? Por toda a vida, ata que funcione YouTube e Facebook. E agora tamén Google TV. Aí temos algúns dos xogadores. Aí están os mimbres, a rapaceada do Porriño Industrial que tiñan cea esa noite. Esta noite de sábado de Entroido 9 de febreiro de 2013 en Lourambal, vendo ráfagas deste partido Caselas Porriño, que rematou co Porriño 4 Caselas 1. Eran os momentos de agobio do Porriño, na máis comenzar o encontro. Saíron a polo partido, pero descaradamente. Aí temos, tocando e tocando, vexan que non somos nós agora mesmo os que estamos contando unha película. Así xoga o Porriño, vexan como tocan, volta para atrás. Ahora vai hacia o seu compañeiro, picando o balón. Recolle aquí outro dianteiro do Porriño. Traceando. E así se xoga, señoras e señores. Este é o fútbol que gusta aos aficionados. Eu creo que ninguén do Porriño saiu de mal humor, todo o contrario. Unha tarde de fútbol para ver e disfrutar. Esta acontecía antes de ver un Celta Valencia e un Deportivo Granada. Foi unha fin de semana ciagada para o fútbol galego. Tamén o Lugo non gañou. O único que solventa a cousa neste sábado sería o Porriño e no domingo o Pontellas. Quero dicir, para esta zona de aquí. Saque de esquina para Porriño Industrial. Vamos a irnos a outras imágenes. Xa saben que os goles se os teñen todos en YouTube, en Facebook, en Google TV. Aquí había un saque de esquina. Solventando dende atrás a defensa do Casela, sacando cara diente os pupilos de Jorge. Pero de novo o balón ia ser para o Porriño Industrial, sacando de banda. Lles lembro que estas son algunhas das imaxes que non viron, das que xa subimos o sábado no máis rematar o encontro. A partir das 10 da noite xa teñen todas as imaxes. Algúnas xa saíron antes, como as entrevistas. O remate do encontro. Novo contragolpe do equipo que adestra Losada. Saindo Cancerbeiro do Caselas. Sacala longo para os seus compañeiros, pero rápidamente era o Porriño que se facía co balón. Ahora unha falta que pita o colexiado do encontro. Sinala un lugar donde foi cometida. Ainda queda moita liga, pero o Porriño ten na man o ascenso. Leva unha ventaxa que me imagino lle pode sobrar, pero xa anunciamos ao principio. Comezou a segunda volta, hai tan só unhas jornadas. Estamos a 25.
está aí a volta da esquina xa. Unha nova xornada, esta fin de semana nos estaremos nun novo campo de fútbol. Esta semana daremos a coñecer o campo de fútbol na previa que facemos dos emparellamentos na Preferente Sur e na Autonómica Grupo 5. Saben que con que facilidade o Caselas perdía o balón. Bueno, ahora pitou colexado de encontro. De novo ataque o cadro da Louriña, colgando o balón aí Rubén. Ese era Rafita, un xogador que pasou por estas categorías do Porriño Industrial. O sobrinho de Babá, do que falamos antes, é fillo de Fel, que xogou entre outros no Turista e no Pontevedra. Estaba pedindo dende ali tarxeta para o xogador do Porriño, Jorge, o adestrador do Caselas. Hai que andar con cuidado que últimamente os colexiados do fútbol a nivel nacional xa están expulsando máis que nunca aos adestradores. Debe de haber unha consigna por parte da Federación Arbitral que comanda Sánchez Arminio, o cántabro. Aunque Sonia cachondeo, cando estábamos en Santander na radio e facendo a mili, os homes íbamos a Federación de Árbitros. Estábamos ali con López de Turiso, o colexiado cántabro, que era noso amigo, e máis dunha vez non levounos ali a ver como eran os emparellamentos dos colexiados da fin de semana. Pois así a ledicia do gol do Porriño. Vamos a recordalo de novo. 90 instantánea da piña que fan os xogadores do Porriño, Nótase que están todos unidos para esta tempada de conseguir o ascenso. Bueno, pois o gol vai vir deste saque de esquina. Así comenzaba toda a película do gol. Aí está. A placer de cabeza. Robert foi o que fixo hat-trick esta tarde de sábado 9 de febreiro 2013. Pois así, coa alegría deste tanto, un dos que se marcaron, foron 4 en total, un por parte do Caselas. Nos vamos a ir xa as imaxes xa da segunda mitade. E no descanso tiñamos conosco este home, Sombri, xogador do Céltica, estivo aquí neste equipo no Porriño, aquí saiu feito un gran xogador, e pasou polo Areas, polo Caselas, así que tiña amigos nos dous conxuntos, nos decía Sombri, que está no Céltica, 2 victorias de tantas derrotas que leva xa no seu haber, farolillo vermello na categoría da terceira división, e vamos a ver si pode salvarse, aunque a cousa está moi dubidosa. Caselas voltou a solventar o 2-0 polo menos. Sí, Porriño, no Caselas tamén xoguei, non? Xoguei nos dous equipos, teño amigos nos dous equipos. Pero bueno, en canto ao partido, bueno, un 0 Porriño, e pudo ao final, bueno, non sentenciar, pero poner o partido moi de cara con 2-0, non? Pero bueno, o partido está sendo bonito, bueno, Caselas onde non deu todo, e ainda pode remontar, non? Sin embargo, míraselle máis, ¿no?, para gañar o partido Porriño, ¿no?, polo que vimos na primeira mitad. O amigo Sambri, que ten tablas para esto, dos micrófonos, sabes sair das preguntas que lle formulamos. Que non marcou, pero bueno, de momento só leva ventaxa dun gol e queda moito ainda, non? Deixache aquí muchos amigos, ¿no?, veis aquí, porque pasa que non estás convocado para xogar co Céltica. Temos a entrevista completa xa en YouTube, en Facebook e en Google TV. Vamos a seguir xa ca segunda mitade. Seguimos neste Porriño 4, Caselas 1. Mel Fernández con minuto 91. O programa que cada fin de semana ten máis adeptos. Sempre posible. Aseguro Saxa, José Manuel Barros, en Avenida
día domingo bueno, co teléfono 986 33 14 10. Xa saben, pro fogar, pro seu coche, o seguro, ante todo. Para comer ben, churrasquería Merendero Vilafría, en Atios. Cantar como nunca, cas cancións en inglés e en francés, en karaoke en la Florida, aí na carretera que vai a Gondomar, a tan só máis ou menos 300 metros do Porriño. Non Céltica. Son as casas comerciales que colaboran conosco e tamén Bazarlle, que foi dun dos primeiros en comenzar a colaborar nestes partidos de fútbol aí, no polígono da Granxa, de todo en Bazarlle. Vai comenzar a segunda mitade. Aquí te ofrecemos en minuto 91. Pois así comenzaba a segunda mitade, 1-0 na primeira mitade por parte do Porriño Industrial. E de novo a carga o equipo local, o Porriño. Tiña xa un tanto no seu marcador, ao seu favor, e cara a portería do Caselas, sin dubidar un só instante. Eles controlaban o balón, o Caselas perdió con moita facilidade, algo que logo nos recordaba Jorge, o seu adestrador. Non foi a tarde do Caselas, sin dúbida. Xeitemos o penalti, vai chegar o 2-0. Aí estaba, un novo tanto para o Porriño. Xa se lle complicaban as cousas ao Caselas. Aí está a ledicia de todos os xogadores. Aí se nota a piña que hai neste equipo, porque me imagino que queren o ascenso a preferente. Para máis con que ledicia, e iso que é de penalti. Continuaba o fútbol co 2-0. Aquí é cando empezou Caselas a despertar un pouco, Me imagino que no descanso Jorge lles diría algo aos seus pupilos, porque a partir deste instante o Caselas es comenzaba a poñer en apretos o porteiro do Porriño Industrial. Estes eran os mellores momentos do cadro de Salceda. Un Caselas que chegaba aquí despois de vencer o seu veciño, o Salvaterra, no seu derbi particular. Pero, sin dúbida, os Caselas Porriño veñen de hai moitos anos atrás. Non lo recordaban máis de un aficionado que estaba en Lourambal, nas gradas. Había que recordar que era un sábado de entroido, por lo tanto, hubo máis xente que habitual, que eso sí que hai que decirlo. Los partidos que non levamos estado aquí, como Aña, co Gran Peña. E bellos coñecidos do fútbol. Alguns dos que pasaron por este equipo polo Porriño. Non foi un dos partidos que máis xente arrastrou o Caselas. Estivemos en Moaña, estivemos en Caldas, o Caselas, e aquí en Lourambal, novo contragolpe do Porriño Industrial. Era unha máquina de facer fútbol. E aí está, unha nova ocasión desperdiciada. Pero hai que velo como xogan entre compañeiros. Antes de facer a súa xogada personal, como hai algún que outro dianteiro, aquí veo o seu compañeiro desmarcado que viña só e pudo subir o marcador o 3-0 neste instante. Bueno, pois vamos a rematar estas novas imágenes que seguimos subindo para todos vostedes. Este encontro entre o Porriño 4, Caselas 1. Hai unha falta que, menos mal que non quedou en nada. O xogador sí que saiu lesionado. Neste partido final do encontro, a única tarxeta vermella para Quique do Porriño Industrial, o defensa que foi expulsado. Aquí vamos a rematar o encontro porque o son que nos chegaba dentro directo nos preocupaba. Sai aí renqueante, pero ao final o xogador parece que non é grave a súa entrada. De verdade que estamos preocupados todos na grada da maneira que se queixaba o xogador. Pero así con esta imaxen feliz rematamos estas novas imaxenes deste partido. Despois de disfrutar de dous tantos, xa saben que teñen todos os partidos en YouTube e Facebook os marcadores da fin de semana. Nada máis, saludos de Nel Fernández con estas novas imágenes que xa poden disfrutar. Disfrútenas da bondo porque aquí veuse, neste caso, o Porriño xogar moi ben
o seu mellor encontro no que levamos de tempada, sin dúbida. Despois dese 0-5 en Bahía, 4-1 o Caselas. De momento, hai que recordar que ten unha gran dianteira e que marca goles da bondo. Sin dúbida, felices estos xogadores e o seu adestrador, Losada.